Sen éxito, así concluía a busca levada a cabo por axentes da Policía Nacional nesta finca de Coroso, en Ribeira. Este lugar foi sinalado por unha testemuña que declarou ter visto un home enterrando algo na finca, xusto nas datas nas que desapareceu Diana. No seu momento non o comunicou á policía porque non estableceu relación entre estes feitos e a desaparición da moza. Sen embargo, agora, ante as recentes informacións que poderían provocar a reapertura do caso, pensou que ambos sucesos poderían estar relacionados. Foi aquí nesta finca de Coroso onde os axentes buscaron indicios de terra removida ou mesmo restos biolóxicos. Tras 2 días de búsqueda non atoparon nada, polo que as esperanzas de resolver o caso céntranse agora no contido do móvil de Diana Quer xa desbloqueado. Polo momento non trascendeu o contido dos datos recuperados do teléfono de Diana, desbloqueado a pasada semana. A Unidade Central Operativa da Garda Civil traballa na análise desta información, especialmente das comunicacións establecidas durante os 15 minutos anteriores a que se apagara o dispositivo. Algúnha mensaxe, chamada ou fotografía que poida aportar novos datos sobre o que lle aconteceu a Diana Quer.